Ribeira homenaxeou as vítimas da COVID-19. O acto contou cunha ofrenda floral e un minuto de silencio para recordar a todas as persoas que perderon a vida na pandemia. Pasan os anos, pero na memoria seguen presentes todas as vítimas do coronavirus. Este sábado pola tarde, Ribeira homenaxeou a todas nun emotivo acto cheo de palabras de recordo e de agarimo para as familias das persoas que perderon a vida por este virus. A Asociación Amas de Casa de Ribeira impulsou esta homenaxe que contou co arroupo de decenas de veciños. Para min este é un acto moi emotivo, aínda que pareza que non. Quero que sempre lembremos as vítimas do COVID, que a data de outubro do ano pasado iban 7 millóns de persoas, que parece un número que non é nada, pero foi moita xente. Vivimos 3 meses desde marzo do 2020 hasta xuño do 2020 encerrados na casa. Ese foi un tema que a min me marcou profundamente, e tanto me marcou que o sigo, que sempre que o lembro e me ven á cabeza, sempre acabo chorando. Penso que eles foron os héroes, a tristeza da xente que deixa os seus seres queridos dun hospital ou nun centro para que o miren, para que o coiden, e que cheguen e que os chamen e que lle digan que non hai nada que facer, que despois non os atopen para poderlos enterrar. Realidade que sinalou non se debe esquecer porque as xeracións vindeiras Teñen que saber o que vivimos, o que pasou, e que esta xente que non tuveron quizá nese momento a man da súa familia, que sepan que aquí estamos nós para sempre recordalos, que están na nosa cabeza e que sempre estaremos con eles de corazón. Es que me emociono. De corazón, e sempre que os recordemos seguirán vivos entre nós. Nós non somos os protagonistas en realidade son eles que nos deixaron dunha forma bruta e que nós sempre vamos a estar aí tendéndolle unha man. Moitas grazas por estar aquí a todos, de verdad, de corazón, polo que significa isto para min e para as miñas compañeiras, e penso que para todo o mundo. A xente non morre mentre se siga lembrando dela. Palabras que dedicou ao carón do monumento en recordo das vítimas da COVID que se localiza na Praza de España e no que colaborou o Concello de Ribeira. Tamén estivo nesta ocasión na que se rendeu homenaxe a todas as persoas que perderon a vida na pandemia. Este é o 5º ano no que se celebra esta homenaxe ás vítimas do COVID. Creo que foi un antes e un despois tamén na nosa historia. Creo que todos recordamos pois esos meses, non, de angustia, de non saber o que pasaba, do que estaba por vir, do que iba a vir por diante, desa, bueno, pois de todo o descoñecido que tiñamos por diante, e polo tanto pois creo que na nosa memoria está, na nosa memoria do mesmo xeito ten que estar pois todas as persoas que sufriron durante esos meses de encerro, pero tamén, como di Puri, que perderon a vida pois na máis absoluta soidade, en hospitais, en casas sin acompañamento, e tamén en recordo pois a todas esas familias que non puideron estar cos seus seres queridos. E destacou o labor desenvolvido polos equipos sanitarios e todos os profesionais que garantiron a cobertura sanitaria e os servizos básicos ao longo da pandemia. Creo que isto é para a corporación actual, para a corporación anterior e para as que veñan por diante pois un acto de recordo de xustiza e que creo que o único que pode crear é un consenso absoluto en toda a corporación e, polo tanto, eu creo que vamos a estar todos pois a disposición sempre de poder recordar a todas estas persoas, veciños e veciñas que durante todo ese tempo pois hoxe non nos poden acompañar e pasaron pois momentos moi duros. Logo das intervencións deuse paso ao minuto de silencio que agardaron os asistentes en sinal de respecto, ademais da ofrenda floral que se realizou na escultura.